estamos aquí, no medio desta faena, xa tiraron rede. Eu estou aquí un pouco mareado porque Sauro, mi madriña, como se che move isto, Correcto, e vai entrar nunha nova borrasca que vai durar 7-8 días, efectivamente. Xa saímos por fin, a pesar de que vai durar moi pouco, pero hai que ir ao mar, o inverno está sendo moi duro, pero bueno, consigueuse, logrouse o obxectivo, consigueuse entre todos, e aquí estamos faenando. Aquí estamos faenando despois dese acordo. Que foi o que conseguiste? Descontolle un pouquiño á xente. Bueno, basicamente, esa injusticia que viña, que era que había que pesar kilo a kilo, peixe a peixe, e había que avisar 4 horas, no mellor dos casos, 2 horas e media, o cal era totalmente inviable. E agora mesmo xa tedes o que quixestes, tedes un pouco máis de manga ancha nese sentido, non? Bueno, manga ancha non, digamos que o correcto para poder faenar, senón sería imposible. Daquela escoitaron os vosos ruegos e agora xa podedes estar outra vez aquí, xa volvedes, entendo que todo o mundo aquí en Galicia volvedes a faenar sen medo. Correcto, inda que vai a ser moi pouco tempo, porque, bueno, está o refraneiro dos vello que non falla, a luna de outubro, se nace como al tempo, 7 meses cubre. Efectivamente, sí, bueno, non vamos a estar seguros, porque era moi insegura a norma para o noso traballo, era imposible de cumplir e vamos faenar o que nos deixe o tempo. O que nos deixe o tempo porque, amigos, aquí celebrámolo, pero o tempo vai deixar pouquiño. Hoxe, de feito, xa vos entra o temporal. Correcto, hoxe empeza a entrar unha borrasca ahora, mañán moi forte, recollemos xoves e acabouse, polo menos en unha semana por diante. Pois, amigos, este é o caso aquí. Eu estou aquí con Sauro a tope, xa vedes como se move isto, vai a tope, ten que moverme aquí Sauro. Estamos botando a rede, esperemos que se dea estupendamente hoxe, compañeiros.